Son Chus Prieto, son a directora do IES As Fontiñas. O IES As Fontiñas é un centro de ensino público ubicado en Santiago de Compostela, onde conviven as tres modalidades de bacharelato co ensino de FP. Dentro das tres modalidades de bacharelato somos o único centro de ensino público que temos ofertado o bacharelato xeral, que é unha modalidade que nos permite certa flexibilidade, unha modalidade moi versátil adaptada aos novos tempos. Dentro do ensino do FP temos dúas familias profesionais, unha é a de Administración e Xestión, e temos ofertados o ciclo básico de Servicios Administrativos, o ciclo medio de Xestión Administrativa, o ciclo superior de Asistencia a Dirección e o ciclo superior de Administración e Finanzas. Tamén temos ofertado, dentro desta familia profesional, a modalidade de distancia semipresencial, o ciclo superior de Asistencia á Dirección en oferta parcial, o ciclo superior de Administración e Finanzas e o ciclo medio de Xestión Administrativa. Na familia de Administración e Xestión temos a doble titulación de Asistencia a Dirección con Administración e Finanzas, onde o primeiro curso dos ciclos é común. Polo tanto, en 3 anos sería viable alcanzar dúas titulacións. Na familia profesional de Edificación e Obra Civil temos ofertado o ciclo superior de Proxecto de Edificación e o ciclo superior de Obra Civil. Tamén somos o único centro de toda España que temos oferta modular semipresencial distancia do ciclo superior de Proxecto de Edificación. E, por outra banda, na familia de Edificación e Obra Civil temos a doble titulación de Proxecto de Edificación e Proxecto de Obra Civil, onde os primeiros non son todos os módulos comunes, pero hai a posibilidade de facer os dous ciclos en 3 anos. Contamos con empresas colaboradoras da contorna de Santiago, tanto nunha familia profesional como na outra, como, por exemplo, na familia profesional de Edificación e Obra Civil, empresas que se dedican á topografía, aos servicios urbanísticos, a urbanizacións, tendo alumnado que, cando van facer as prácticas, como o caso de Alejandro, que está traballando en Espinar e Delfín, consiguen quedarse a traballar e prosperar na empresa. O alumnado de IES As Fontiñas é un alumnado moi demandado no sector empresarial, tendo unha inserción laboral na familia profesional de Administración e Xestión do 75% e na familia de Edificación e Obra Civil do 100%. É un alumnado que está moi ben preparado nas últimas tecnoloxías e adaptado ao sector empresarial. Se buscas un lugar onde formarte, medrar e abrir portas ao teu futuro, o IES As Fontiñas é a túa opción. Estás nun momento en tomar decisións importantes e aquí estamos para acompañarte nese camiño. Desde o IES As Fontiñas enviamos un cordial saludo para todos os seguidores e seguidoras de Canal FP.